conto que se chama León de biblioteca. Un día apareceu un león na biblioteca. Pasou fronte á mesa dos empréstitos e desapareceu entre contos. O señor Mosquera foi na búsqueda de Dona Plácida. Dona Plácida, está prohibido correr, pero hai un león na biblioteca. Está incumplindo algunha regra? Dona Plácida era moi estrita coas normas. En realidade, non exactamente. Entón, deixo en paz. O león deu voltas pola biblioteca. Cheirou os andéis, rañouse contra a colección de libros novos. Logo, camiñou ata o recanto dos contos e ali dormiuse. Ninguén sabía que facer. O regulamento non falaba de león na biblioteca. Pronto comezou a hora do conto. O regulamento tampouco falaba de leóns na hora do conto. A contacontos estaba un pouco nerviosa. A figueira de Penistoctos. Desde o camiño vese a figueira. O león quedouse a escoitar o seguinte conto. E o seguinte. Esperou a outro, pero os nenos comezaron a irse. Rematou a hora do conto. O león mirou os nenos, mirou a contacontos, mirou os libros pechados e lanzou un tremendo ruxido. Que me está facendo ese ruído? É o león! Se non podes guardar silencio, terás que marcharte. Esas son as regras. Señora Plácida, se o león promete guardar silencio, pode volver na hora do conto? Sí, un león cada día que se porte ben, certamente pode volver mañá na hora do conto. Ao día seguinte, volveu o león. Chegar cedo, a hora do conto é ás 4 da tarde. Está ben, nese caso poderás axudarme. Mandoulle o león quitar o pó ás enciclopedias. Ao día seguinte, o león volveu a chegar cedo. Esta vez, Dona Plácida pediulle que lambera os sobres de cartas de notificación de empréstitos atrasados. Un día, despois de facer as súas tarefas, o león foi ver a Dona Plácida. Buscaba que facer mentre non chegara a hora do conto. Hola, Leo, hai unha cosa que podes facer. Teño un libro aquí que hai que devolver á sala. Déixame baixalo. Dona Plácida subiuse a un banquiño. O libro estaba moi alto, apenas podía alcanzalo. Dona Plácida estarricouse, alongou os dedos. Xa case o alcanzo. Estarricouse un pouco máis, quizáis demasiado. Ai! Señor Mosquera! León, por favor, vai buscar ao señor Mosquera. O león correu polo pasillo. Está prohibido correr. O león puxo as súas grandes patas sobre a mesa do mostrador de préstamos e ollou para o señor Mosquera. Vaite, León, estou ocupado. O león xemeu, apuntou a súa pata para o despacho de Dona Plácida. O señor Mosquera non prestaba atención. Finalmente, o león fixo o único que se lle ocurriu. Fitou ao señor Mosquera, abriu a súa boca e ruxiu. Botou o ruxido máis forte que nunca ruxira na súa vida. O señor Mosquera quedou sen alento. Non estás guardando silencio. Estás incumprindo as regras. O señor Mosquera camiñou o máis rápido posible cara á oficina de Dona Plácida. O león non o seguiu, non respetara as regras. Sabía o que iso quería dicir. Baixou a cabeza e foi cara á porta. Señor Mosquera nin se dera de conta. Dona Plácida! O león quebrantou as regras! Dona Plácida! Ás veces hai unha boa razón para incumplir as reglas, incluso nunha biblioteca. Agora, por favor, chama ao doutor.
Mentres o señor Mosquera saía correndo para chamar a un doctor, dona Plácida recordáballe. ¡Estaba prohibido correr! Pouco a pouco todo volvía á normalidade. Case todo. O brazo esquerdo de dona Plácida estaba inmobilizado e o león non estaba na Os biblioteca. usuarios da biblioteca pasaron o día levantando a cabeza dos libros e pantallas. Querían esperar atopar unha cariña peluda, pero o león non aparecía. Tampouco a outro día, nin o día seguinte. Unha noite, antes de marchar, o señor Mosquera entrou na oficina da señora Plácida. Dona Plácida, precisa algo? Non, gracias. O señor Mosquera quedouse pensativo. Pensou que quizás sí había algo que podía facer O por león Dona Plácida. estaba sentado fora, fitando a través da porta. Hola, León. Pensei que te gustaría saber que hai unha nova norma na biblioteca. Non se permite ruxir, a menos que haga unha boa razón para facelo. Como, por exemplo, axudar a unha amiga en problemas. O león moveu as orellas levemente. Logo volveuse, pero o señor Mosquera xa entraba na biblioteca. Achegábase a Dona Plácida. Que pasa, señor Mosquera? Pensei que lle gustaría saber que hai un león. Un león na biblioteca. Dona Plácida saltou da cadeira e saiu correndo. Está prohibido correr! Pero dona Plácida xa non escoitaba, xa que descubrira que algunhas veces hai unha moi boa razón para quebrantar as regras. Incluso Non na biblioteca! Todos e todas convidados á biblioteca. E tedes que respetar as normas. Lembrades cales son? Falamos baixiño, con voz de biblioteca. non se come na biblioteca. Non se corre na biblioteca. Coidamos moitos libros. Cando nos saibamos colocar un libro, colocámoslo neste caixón. Libros contentos de colocar. Se queredes un libro e non atopades, xa sabedes a onde tedes que ir. Os axudantes da biblioteca. Nós tamén facemos empréstitos. Para os ordenadores, tedelles que pedir permiso ao mestre ou mestra que está na sala. Os nenos e nenas de infantil tedes a biblioteca aberta os mércores de 4:10 a 5:10. Podedes vir con vosos pais, ler contos e levar contos para casa. Podedes levar 2 libros Ou un libro e unha peli. Agardamos vos na biblioteca. E recordade, lemos porque nos peta.